Noia colle do 22 ao 25 de novembro a semana musical. Este ano estará dedicada ao compositor Felipe Paz Carvajal. A 42ª Semana Musical de Noia será dedicada este ano ao compositor Felipe Paz Carvajal co gallo do centenario do seu pasamento. A Semana Musical organizada pola Coral Polifónica de Noia en colaboración co Concello foi presentada esta mañana a Casa Consistorial. No acto participaron o Edil de Cultura Pepe Pérez, o neto do compositor Sebastián Paz, a presidenta da Coral Mari Carmen Barreiro. Os atos da Semana Cultural esténdense dende o 22 ao 25 de novembro. Bueno, xa é un clásico eh de Noia que hase unha semana musical dedicada en este concello, eh organizado sempre por a Coral Polifónica de Noia, que vamos a contar este ano entre os días 22 e 25 de novembro, e que vamos a ter pois distintas actuacións, eh primando pois actuacións de xente de Noia e sobre todo pois que eh todos os que van a intervir en esta presentación van a ter pezas, e eh, composicións de Felipe Paz Carvajal. O día de Santa Cecilia será o pistoletazo de saída aos atos da celebración da Semana Cultural cun concerto da Coral Polifónica de Noia na Iglesia de San Martiño a sete e media. Eh, ábrese o día 22 que é Santa Cecilia a patroa dos músicos e se abrirá con a misa cantada, como sempre, pola Coral Polifónica de Noia, na igresa de San Martiño a sete e media. A continuación, a xoite e media, eh, o, con, o primeiro concerto de apertura no Coliseo Noela. Eh, atuarán o grupo vocal e instrumental atlántico e a banda de música municipal de Noia. Logo, o Benres 23, eh, como sempre tamén, atuará, eh, neste caso, este ano, atuará a Coral Polifónica de Noia, xunto ca orquesta, banda e coro do Conservatorio Felipe Paz Carvajal de Noia. Este ano atuaremos xunto, sempre atúa o Conservatorio, pero este ano pois, pues, decidimos facelo así. Porque no seu momento a coral pois, pues, eh, foi a que se implicou en que se creara a Escola de Música de Noia, que hoxe en día é o Conservatorio. E, o día 24... Eh, perdón, eh, o concerto do día 23 é a xoite media, e o do día 22 tamén. O sábado día 24 realizarase un concerto de nenos e xóvenes do Concello e unha actuación do coro de voces graves de Vigo. E interpretarán temas de Paz Carvajal. O neto de Felipe Paz Carvajal agradeceu que se teña ben homenasear ao seu avó, que fixo moito por Noia. Unha satisfacción moi grande que o Concello de Noia, aquí con o meu amigo Pepe, Concellero de Cultura e a Coral Polifónica de Noia, pois este ano se esmeraran tanto en facerlle un, un, amenaxe a meu avó Felipe Paz Carabajal, un compositor totalmente esquecido, que de, de, o día 15 fai, vai facer 100 anos que morreu, está considerado como un dos grandes compositores o máis prolífico en obras para a banda do século XIX galego, onde está se recuperando moitísimas obras, eh, entonces estou pues, moi agradecido porque en Noia vanse contar cas, cas bandas con coros e facellle unha amenaza a unha persoa que que ben o merece porque que tanto fixo por Noia. Así tamén o recoñeceu tamén Rianxo. Eh, entonces pois pues, eu estou moi contento de que ora en Noia se se lle valore tanto e das do no que fixo el aquí en Noia. Os atos pechan o 25 de novembro con concerto da soprano noiesa Esperanza Mara e a banda de música de Lousame.